O Concello de Sanxenxo fixo balance da situación das praias despois dun verán exitoso onde o municipio acadou 14 bandeiras azuis. A vila, con máis estandartes de España, non o é por casualidade, xa que dentro do Concello buscan cada ano modernizar as praias facéndoas máis cómodas, seguras e coidadosas co medio ambiente. Unha das melloras introducidas este ano foi a de cambiar as duchas por lavapiés, unha iniciativa que permitiu reducir o consumo de auga nun 43%. Eu creo que foi unha boa medida, que evitouse vertidos de xamón na area, que a xente de estragar a agua. Eu creo que foi un gran aforro. No 2018 consumimos 9.000, coas duchas 9.200 metros cúbicos e este ano, co cambio de duchas por lavapés, o consumo foi de 5.200 metros cúbicos. O Concello tamén instalou novos módulos de aseos nas praias cun investimento de 175.000 euros e mellorou algúns dos accesos. Neste 2019, Sanxenxo tamén recuperou a bandeira azul para o areal da Panadeira. O goberno local ponse agora o obxectivo de conseguir 17 estandartes para o ano 2020. Sabes que temos dúas bandeiras que son compartidas, que Areas Gordas e Lapa e Nuestra Señora e Foxos. Pois queremos desdoblalas, eso vai a traer temos que dotala de servicios. Tamén queremos conseguir a bandeira para a área de Agra. O edil de Medio Ambiente tamén asegurou que para o ano 2020 sustituirán os baños e as pasarelas de acceso a Silgar e a Montalvo e continuarán traballando para que a praia de Nanín poda ter a bandeira azul dentro de 2 anos. En total, o Concello inviste cada ano alrededor de 685.000 euros. Este Concello gasta 685.000 euros nas praias cada verán. En isto vai a preparación das praias, o coste de limpeza, o balizamento, a compra de novos materiais, o coste de socorristas. Este ano incluímos o tema do dron, que efectivamente o dron costou 15.000 euros. O Concello contratará a 6 persoas para o mantemento das praias durante todo o ano. Deste xeito, os areais estarán en perfectas condicións antes da chegada do verán.